Cando llei xurdir entre o azul incrível do céu e máis do mar, a illa mítica de Ítaca, co seu lombo de agua, o Arroaz, quedei estantío, trasvirado, a mundos de viaxes e aventuras, vividos na infancia xa lonxana. Lembrei a Penélope e a súa teia, evoquei tamén ao coauto Ulises e a firme fidelidade do seu can. De súpito, envolveu-me por suíume, o arraigado amor á miña tribo, e sentí un desexo inevitable, de regresar para sempre e non sair, da illa melancólica que eu sou.